Ola, nenos e nenas, vamos a facer unha actividade que consiste en facer un retrato. E para iso necesitades un recipiente de cristal, un rotulador, ou varios, se queredes de colores, e se non, papel de fil transparente. Entón, vamos a empezar. O primeiro que tedes que facer é colocar. Necesitades tamén unha modelo para poder facer o dibuixo. A modelo pono na cara e vosotros ides facendo o que vexades. Acercad un poquinho máis. Vadeslle dibuixando as pexas, os ollos. Carla, non te movas. Carla, non te movas. Acércate, cosa, non sei. O nariz. A boca. E se se regaña moito, facedes os dentes tamén. As orellas. Oi, o que me está facendo? E o pelo. Se na vosa casa non tedes un recipiente de cristal, tamén podedes empregar un papel de fil. E faceredes o dibuixo no papel de fil. A modelo, si pode ser que non se ría tanto. Bueno, nenos e nenas, xa vedes que o dibuixo non é o meu. Si pa pintura desta. Esperamos os vosos dibuixos. Adeus.